En 2011 nace OCAFI, o Centro Autonómico de Formación e Innovación, un espazo de referencia da rede de formación para axudar e acompañar ao profesorado na mellora das súas competencias profesionais. Por iso, OCAFI é un espazo comunicativo. Escoitamos, valoramos, dialogamos e damos resposta ás novas necesidades formativas da comunidade educativa. Estamos ubicados en Santiago de Compostela, no recinto educativo de Lamas de Abade. Os profesionais que aquí prestamos os nosos servizos atendemos á formación en rede, a través de Platega. Encargámonos das actividades formativas que abranguen a toda a comunidade. Asesoramos aos 200 centros educativos do noso ámbito de actuación no desenvolvemento de programas e proxectos. Coordinamos a planificación da oferta formativa dos plans anuais, tamén o de formación profesional, e lideramos e participamos en proxectos internacionais de innovación. Atendemos e investigamos para que ti poidas medrar, persoal e profesionalmente. Porque todos temos o mesmo obxectivo, unha educación activa e de calidade, para mellorar día a día no noso desempeño profesional e acompañar o alumnado e as familias no seu proceso persoal de aprendizaxe. Dentro do noso compromiso de ofrecer os mellores recursos para a proxección profesional do profesorado, nace a Aula Nova. Un espazo de encontro, aprendizaxe e experimentación. Un lugar de debate e comunicación para mellorar as túas competencias profesionais docentes. Encantan nosos retos, así que monta o teu grupo de traballo ou seminario e lanza a túa proposta de proxecto. Alí encontrarás un espazo onde poder utilizar os recursos tecnolóxicos máis innovadores, testear as túas ideas e experimentar camiños de mellora dos teus produtos educativos. A creatividade é a nosa arma para repensar o futuro da educación onde ti é o protagonista. ¿Quieres vir? Pam, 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 pam.